Somos conscientes da rendibilidade rotunda, demostrable, irrefutablemente, rendibilidade social, cultural, económica, e creemos que tamén artística, non entendemos por que na última xuntanza se nos fala dunha reducción do 70% para o Festival Internacional de Teatro de Ourense. En sus 5 ediciones anteriores por el Fito han pasado 72 compañías con 72 espectáculos procedentes de 13 países distintos, 9 comunidades autónomas e infinidad de actividades paralelas. Mañana se cumple el plazo para presentar la solicitud de ayudas a la Agadic y Sarabela no puede presentar nada porque desde el Concello de Ourense, 7 meses después de haber empezado a negociar, no se comprometen a nada por escrito. É unha cuestión de xestión pura e dura, de viabilización de proxectos, de prazos. Se non se coñece o prazo, vale, pero cando hai información contundente, o prazo remata o 12 de xullo para solicitar esta axuda que é recurso. Entón, o problema fundamental está aí, en non respectar prazos, en non considerar isto como un proxecto serio e rigoroso. Non podemos traballar no aire nin nas palabras. A estas alturas el Concello todavía adeuda una cantidad al grupo por el Fito del año pasado, que sumado a lo que le debe por la MOT y por la Miteu, asciende a casi 50.000 euros. Hoxe por hoxe, por parte da concellala, non hai ningún documento escrito e a palabra é xa veremos se podemos conseguir estes cartos e xa veremos se volos podemos pagar, cando aínda hai pagos pendentes do quinto Fito. Esta é a realidade obxectiva.